dende logo, pois, en primeiro lugar, dentro do Concello de Carballiño, queremos agradecer o esforzo que realizan, a parte do orgullo que é poder contar que a organización sexa xente da casa e, dende logo, por xente que a proxección que teñen iles e que, dende logo, pois, aman o que fan. Para nós, o sétimo arte no Carballiño sempre foi un elemento, pois, importantísimo no movimento cultural. As Xocibicas sempre formaron parte dese calendario anual e, dende logo, pois, este ano, pois, temos moitísima confianza en que a xente do Carballiño vai poder disfrutar. A inauguración do certame é o mércores 19 ás 8:30 coa estrea mundial da curta As Maus da Pulpeira de Silvia Cachafeiro, producida por Matriusca, e onde estará presente o equipo técnico artístico do filme para facer unha presentación e un coloquio. A entrada é de balde, como todas as entradas da xornada, non? Todas as proxeccións de curtas son de balde. Despois, o grosso da programación estaría entre o xoves e o domingo, e o sábado, perdón, entre o xoves e o sábado, con sesións entre das 5:30, 7 e 8:30. Son a sección oficial curtas de todo o mundo, que seleccionamos entre máis de 1000, e onde poderemos atopar curtametraxes que xa estiveron por festivais como o Festival de Cannes, o Festival de Berlín, de Venecia ou de Toronto, entre outros. O domingo 23 teremos ás 11:30 a proxección de Balto, un filme para todas as familias, especialmente pensada para o público infantil, tamén de balde. E pola tarde, ese mesmo domingo, pechará a edición coas proxeccións das favoritas do público, xa que, como temos comentado noutras ocasións, hai un premio do público no que todos vós, os que veñades ás proxeccións, poderedes votar a salir de cada sesión, e este domingo farase unha proxección das favoritas do público ás 5:30 e teremos a gala de entrega de premios ás 7. É unha liña de programación que nos parece moi relevante, que é en colaboración cos centros de ensino, porque creemos que como festival, o ter institucionalizada de algún xeito esta proposta cultural, temos esa responsabilidade de atraer a públicos, pois, de todas as franxas de idade, e tamén ter esa liña casi académica, non? De trasladar a cultura audiovisual aos máis novos.